vayas presumindo por aí e xa non nos sabemos máis. Carai, 7:40, moi boas tardes galegos e galegas que nos ven desde as casas e marchando a que probablemente sexa a mellor sección da televisión mundial, que son os truquiños de cociña deste home elegante, guapo, resultón, que é o meu querido José Luis do restaurante Cabanas de Lalín. Os meronazos, José Luis. Os meronazos, José Luis. As potencias saúdanse. Ai, ese abrazo marcado, me cachin. Como estás? Todo ben? Ben, que todo morde. A familia ben, sí, todo ben. Sin problema ningún. E eu que me alegro de que todo vaya ben, como cada semana, porque temos moito traballiño hoxe, José Luis. Venga. Temos moitos truquiños que facer, se che parece ben. Sí. Imos xa con esa sección, que vai dentro da sección e que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, que Pregúntalle a José Luis, unha sección que fai a xente desde as casas mandando as súas cuestións polo de agora gastronómicas. A que teléfono, José Luis? 638 483 008. Marchando unha preguntiña para José Luis, teño por aquí a desta semana. José Luis, concentración, estás preparado? Sí, hombre. Imos aló. Por favor. A cuestión chega desde Pereiro de Aguiar e fainola Felipe. Dinos, Felipe, chega o tempo das alcachofas e nunca as merco por non saber ata onde se estonan nin como conservalas limpas sin que oxiden. Ilumínanos, José Luis. Bueno, pois é fácil. Podes lle dar un conselliño para... Mira, temos aquí unhas alcachofas. Xa temos estas que xa levan por aí máis de unha hora. Aí, mira, ainda están blanquiñas. E non se oxidaron, efectivamente. non se oxidaron, mira. Como hai que estonalas? Para o que non este entendendo o galego normativo, estonalas é un poquinho pois pelalas, non? Pelalas, sacarlle as follas máis... Verbo estonar. Exactamente, mira, é moi fácil, mira. Primeiro cortamos así, venga. Sin medo, porque... Se non amarga moito, si queremos aproveitar, despois ponse moi duro. Claro, aquí non podemos ter miseria. Aquí non podemos ir á miseria, non podemos xogar a deixar moito porque amarga. Ahora, mira, aí estamos. Cando empeza a amarelear, outro verbo maravilloso, amarelear. Mira, cortamos aquí e ahora cortamos así o tallo. Ben. Pero isto é unha operación quirúrxica. No, sí, tampouco é tanto. O que pasa, hai que ter un poquinho de práctica, un pouco de paciencia e eso. E mira, cortamos aquí porque este verde. E que temos que facer? Mira, empezas a oxidar moi pronto. Vai rapidísimo a oxidación. Exactamente. O que temos que facer, ter un limón. E medio limón. Medio limón. E un limón. E medio limón. E dous limóns. E medio limón. E darlle con medio limón. Exactamente. E sacamos, mira, con unha cuchariña. Unha cuchara pequena. Varlle quitar o corazón. Exactamente. Vala descorazoar. Claro. Outro verbo maravilloso da lingua galega. Porque, sabedes que é unha flor. Entonces hai que sacar os pistilos e iso. A coliflor é unha flor. Non me fastidies. Hombre. Que a alcachofa é unha flor. É unha flor. Mira. E botamos tamén limón. En agua con limón. O zume do limón. E mira, tamén podemos poñer un pouquiño de perexel. Que valle de maravilla aquí e canto perfecto. Tempo aguantarían aí, José Luis? Home, mira, esta xa leva, preparei para o programa, xa debe levar unha hora ou sea, que podemos ter na neveira, por menos, pois da mediodía a noite ou cando exactamente, ahora, o ideal é témola aquí, mentras limpiamos todas e tal e cual, e depois cocémola, e depois facemos a elaboración que queramos. Pois Felipe, aí che queda o xeito perfecto de preparar as alcachofas. E agora, José Luis, se che parece ben, imos con esa sección, que vai dentro da sección, e que pode ser mellor que a propia sección en si mesma, que é Probando Trebellos con José Luis. Dentro música. Ímoslo. Que traerá este home? Dalle baile, José Luis. A ver que traes, Dalle baile que hoxe traio unha maravilla gastronómica. A altura. A ver, expectantes estamos. Do Truxeitor e do Sacacorcheitor traemos o... Sopeitor! Ides alucinar, xa vos lo digo desde xa. Traime a sopa, José Luis, porque a xente ten que ver nas casas o que fai este aparello. Diría que... non sei nin como definilo, diría que é máxico. Un aparello máxico, parece que o trouxo Doraemon no seu peto, pero non. É un trebelliño de cociña, o noso Sopeitor, que por tan só 0,96 céntimos. Que houbo xente que se queixou dos prezos dos trebellos, pois hoxe imos só barato, pero tamén o eficaz, porque o Sopeitor por 0,96 céntimos o que promete é
que non volvas a tomar unha sopa líquida. Non, porque os que nos gusta a sopa sempre nos pasa o mesmo, porque unha boa sopa hai que deixar claro, José Luis, que ten que levar fideos. Hombre, a sopa sí. Unha boa... Sí, pois non sería senón un consomé. consomé. Claro, efectivamente. Unha sopa leva fideos. E que nos pasa o que nos gusta a sopa? Porque empezas a botar e ao final buscas o fideo e non o atopas. Pois iso acabouse co sopeitor. Porque que fai o sopeitor? A ver que acaba isto. Mira aí está, compañeiro. Ves así o sopeitor, remexa a sopa, colles e o que faz é, se queres botar o líquido, escorre o líquido e queda todo o fideo dentro do sopeitor. Ei vai, o fideo, que queres líquido, non pasa nada porque o sopeitor tamén permite coller líquido. Ter líquido, botar líquido. Que non queres líquido, escorre o líquido perfectamente con noso sopeitor. É a mesma, non te rías, José Luis. Que isto é serio. Isto é normal, José Luis. o que fan por vender. Escorre a auguiña ao caldo e bótalo. Que queres auga? Auga. Sí, Auguiña, pero- só auguiña. Que queres só fideo? Só fideo. E todo isto, José Luis, todo isto fai noso Peitor por só 0,96 céntimos. Carto tirado. Maravilloso. Barato é, pero Carto para nada tirado. serve. Toma. Recomendo o Peitor. Ti vendéchelo moi ben, Adrián, que conste. Vale, Moi ben vale, defendido. vale. É un dos mellores trebellos que vi na... Grazas, David, Non grazas. creo.